En Ponte Caldelas, un home faleceu e outro quedou ferido de gravidade tras saírse da vía o vehículo no que viaxaban. O finado non levaba posto o cinto de seguridade. O falecido duns 30 anos, natural de Soutomaior, é o condutor do coche e o ferido grave é o copiloto. Arestora permanece ingresado na UCI do Hospital Álvaro Cunqueiro cun pronóstico reservado. Foi contra as 11:30 da noite deste sábado por causas que se descoñecen e que se investigan neste quilómetro 6,6 desta estrada Pontevedra 244, a que une Ponte Caldelas e Soutomaior, cando o vehículo saía da vía, invadía o carril contrario e caía por este terraplén profundo duns 20 metros. A uns 3 metros impactaba o coche cunha árbore. Os bombeiros do Morrazo non tiveron que escarcerar a ningún dos dous ocupantes, pero sí utilizar medios de rescate para trasladar tanto o falecido no acto como o ferido grave á altura desta estrada. O equipo de investigacións de sinistros de Pontevedra, o EIS, traballou sobre o terreo toda esta mañá para esclarecer as causas do accidente. E xa sobre as 11:15 da mañá o vehículo era retirado do lugar do sinistro.